Aldea de Niño Daguia acolle cada verán desde hai uns 10 anos o seu encontro de cacharreiros e é que aquí poden presumir de ser o único pobo da provincia de Ourense na que se conserva a olería tradicional. Temos un barro único no mundo, porque como barro amarelo non hai ningún, o que parece que, bueno, ese era un uso da nosa xente, os meus abuelos, hasta a generación dos meus pais, hasta os anos 45, 50, despois foi o plástico empezou a vir, as formas empezaron a cambiar e hoxendía, pois bueno, xa non se cociña, xa se fai en vitrocerámica ou indución, xa cociñas, que na vitro se pode cociñar e aparte o barro dá un sabor especial á comida, non? Pero despois nos, eu levo desde o ano como ao 30, 40 anos facendo grés, xa hai Niño Daguia, alta temperatura, onde facemos para restaurante platos, facemos incluso para Alemania, facemos para toda España. Ahora meu fillo, bueno, está innovando continuamente cousas diferentes, pero eu sigo loitando por a alfarería tradicional porque penso que debería estar catalogada como patrimonio cultural. Esta cita serve como punto de encontro de profesionais chegados desde diferentes puntos da xeografía. O Museo Taller convértese estes días no punto neurálxico das diferentes actividades programadas. Hai obradoiros, exhibicións, todo cun obxectivo, visibilizar un oficio do que apenas quedan artesáns. De fondo, unha bella reclamación, a creación dunha escola taller de carácter permanente no propio museo. Creo que a institución pública como a Diputación de Ourense debería, en vez de dar migallas para o Concello, para que suster o museo, der, bueno, como mínimo, unos 30, 35 mil euros ano para mantelo. Estamos dentro do contexto da Ribeira Sacra, penso que é pecata minuta, quer dizer, incluso me atrevo a decir que Ourense, en certa maneira, está discriminada con outras zonas de Galicia, non? Quer dizer, Coruña, Pontevedra e outro mundo, Ourense e Lugo somos outra de terceira división ou terceira regional.